A razón desta xornada que o domingo tan axeitadamente organizou ou tuvo a ben organizar, sobre todo ver cal é o escenario, o novo escenario ao que nos temos que enfrentar, ese novo desafío, ese novo reto que se nos plantexa despois de pasar este tempo que vamos a denominar de crise importante, e que agora nos temos que buscar as fórmulas, as maneiras de que o territorio sea resiliente e poida sair adiante. Este tipo de iniciativas eu son particularmente moi creyente nelas. Estes foros, de alguna forma, o que tentan de acercar a todos os sectores, a todos os actores da sociedade, tanto os que, neste caso, traballan no noso campo, sobre todo os que se ocupan do noso rural, que son os primeiros guardiáns, e son os que, de alguna forma, nos teñen que dar as primeiras pautas hacia onde debemos camiñar. Para iso é importante escoitalos. Como é importante escoitalos, eu entendo que cando se enfrentaron á crise que tuvemos durante este mes de agosto, foi algo que nos deu un golpe de realidade de como se atopaba todo o noso rural, por decirlo de alguna forma, para unha crise como a dos lumes. Dende logo que, vendo o que nós temos nesta comarca, temos que analizar cales son as nosas fortalezas. Esas fortalezas que nos deron a posibilidade de poder defendernos contra uns lumes, nos quais a administración foi superada, neste caso tamén a veciñanza sacou o que ancestralmente, o de sempre, cando se ve amenazada, hai ese instinto primario de supervivencia e de defensa, e así tamén o fixeron, co cual dende aquí tamén vaya por enésima vez o meu recoñecemento para todas e todos. Por suposto que hai un papel que se ten que alzar por parte da sociedade, no sentido de que tamén hai que establecer esa rebeldía a hora de poder decir e poder expresar cales se entende que poden ser as solucións, as que se poden aportar máis alá das que plantexa regularmente a administración. Ahora mesmo a administración está volcada, de alguna forma, en dar a cobertura, ou por lo menos intentar axudar na cobertura de todos aqueles danos que se produxeron durante esta crise dos incendios, pero que esa cobertura, de alguna forma, impida que moita xente abandone o rural. Porque hoxe en día temos un rural que para todos é evidente que cada vez vai contando con menos actores, cada vez vai despoboándose máis, cada vez temos menos xente que este disposta a traballar no territorio, e por eso nós temos que crear as circunstancias, temos que crear as condicións para que a xente non abandone, para que a xente poida seguir establecida nel e, sobre todo, que siga de alguna forma cuidando del, porque ao final esa xente vai ser a verdadeira preservadora do noso territorio. E, por suposto, tamén creo que temos que buscar a maneira de que estes territorios, que ao final son os lugares que moitas veces reciben moitas axudas, moitas subvencións, saber exactamente hacia onde queremos enfocalas. Eu falaba antes de que falaba con Domingo que despois dun tempo de crise se ten que abrir un tempo de oportunidade. E ese tempo de oportunidade é o que eu entendo que ten que ir buscándose dentro desas subvencións ou dentro desas accións que se poidan dirixir desde as diferentes administracións, tanto das propias locais, da autonómica, da provincial e, por suposto, da estatal, buscar sempre unhas accións que sean moi determinantes. Neste caso, centrándonos no caso de Petín, aquí o que sobre todo predomina é unha economía na agricultura que vai enfocada especialmente no sector do viño, que tuvo un gran impulso. Nesa economía, especialmente no tema do viño, sí que hai que decir que esta denominación de orixe, baixo a lupa da Consellería do Medio Rural, está a facer as cousas moi ben. E iso non o di solamente esa Consellería do Medio Rural, iso tamén o di a cantidad de inversores que están vindo da fora e que se están interesando por entrar dentro desta agricultura, dentro desta enoloxía, dentro dos viños, e non solamente lle pasa a Petín, que está pasando prácticamente a toda a comarca, pero ademais de esa calidade do produto, esa calidade diferenciada que ten o produto, estamos vendo que está sendo apreciado no exterior.
Conservar é algo que hai que coidar. Por suposto, tamén hai outros produtos, como pode ser tamén desde o punto de vista apícola. Tamén hai unha apicultura bastante importante nesta comarca, se foi desenrolando nos últimos anos tamén dunha forma importante, tamén foron recoñecidos eses produtos. Por suposto, tamén, desde o punto de vista madeirístico, desde o punto de vista da madeira, tamén hai determinados bosques que sí teñen unha boa xestión, pero hai outros bosques que non tuveron tan boa xestión. Bosques que teñen unha alta antigüidade, un alto número de anos, e que realmente hai que realizar unha xestión axeitada sobre eles. Hai que facer unha planificación forestal todavía máis importante sobre eles, porque temos o risco de que nos poidamos rehabilitar todas esas masas de arbores, pero que despois non teñamos a ben facer unha xestión axeitada das mesmas, e a consecuencia é que poidamos ter unhos incendios como que tuvemos este ano, e que poidamos ter un peligro bastante importante. O número de puntos posibles para que esta vez non fora xente a administración, sino que a administración fora xente. Eso era o que se trataba, donde apoyámonos tamén, por suposto, nos concellos, tendo en conta de que foi unha situación tremendamente emerxente. Eu a verdade é que a experiencia que teño é o segundo verán, que estou como director territorial de Medio Rural. Antes fui un alcalde dun concello durante casi 13 anos. Podo asegurar que a situación na que se viu envolta esta comarca, este concello de Petín e outros concellos que se viron afectados por os lumes, podo dicir que foi unha situación a todas luces excepcional, dramática, traumática, e creo que exercicios como este casi podría calificalos como exercicios casi de terapia para o territorio, de terapia para o que é a veciñanza, sobre todo para os grupos tanto sociales, económicos, en definitiva, asociativos, en definitiva, todos estes componentes que temos dentro da nosa sociedade. E esa terapia que se ten que facer ten que ser unha terapia constructiva. Por suposto, falaba Domingo, bueno, non vas mal, porque aquí en Petín, si alguén dice domingo, directamente non mingo, sí. O sea, aquí en Petín son mingos, e pues, como se referiu a min a Mancio, e noutros sitios domingos tamén, así que non te... Dende logo, pois, como lle decía a Domingo, claro que nestes foros, de alguna forma, hai que desafogar. Moitas veces desafogar entendéndose no sentido constructivo, que moitas veces hai que decir que é o que se entende que non estaba ben ou que é o que non se fixo ben. Eso dende logo. Pero o que sí non podemos facer é mirar para outro lado, dar as costas a problemas que están aí, e o que non podemos facer tampouco é mirar cara a unha esquina onde aí podamos estar no noso espacio de confort e non rebelarnos. Eu por iso que invito, e dou, por suposto, tamén o parabén, como decía ao principio, a Domingo, por este tipo de foros, porque de alguna forma son os que nos sacan dese espacio de confort. Moitos de vostedes, os que se atopan nesta sala, seguro que non son daqui de Petín, que veñen da fora, que veñen de lonxe, e hoxe tuveron a ben vir ata Petín para escoitar, para aportar e, sobre todo, para dar, e aportar ese graniño de area para que se poida construir quizáis unha realidade distinta a que tuvemos ata agora, e sobre todo para unha realidade que poida ser resiliente a problemas que se nos poida plantear no futuro. Unha forma así que me gustaría escoitalos, a súa disposición para lo que consigan.